O goberno non lle pode pedir máis diñeiro a xente. É a xente a que necesita o diñeiro do goberno. Feijóo va a bajar el impuesto de la renta a las rentas más bajas. Y en Madrid, que ya nos queda poco también para llegar al gobierno, vamos a bajar los impuestos de las pequeñas y medianas empresas. Que rebaixaremos o imposto da renta das persoas físicas o 54% dos contribuintes galegos, a máis de 600.000 persoas, e rebaixaremos un 8,2% o imposto da renta das persoas físicas no tramo autonómico. Amigos, non nos presentamos cun manifesto, nos presentamos cun programa e nos presentamos cun contrato. Eu si podo garantir que si decepciono como presidente, si o meu goberno non funciona como esperamos que funcione, si Galicia presenta peores resultados despois de 4 anos, eu non vou a pedir unha segunda oportunidade. Todo puto ano currando como cabrón, hey, non te esquezas, vaya declaración. Chejarei a bello esa jubilación por culpa de 4 ratas que chuparon os teus cartos. Demasiadas coincidencias cando me paro a pensar. Eres cada vez máis rico, eu non te vin traballar. O único que queres é sacarte beneficia. Pobre xente humilde, que tan somos como fin.